Acompañado do alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, a xerente da área sanitaria de Santiago, Eloína Núñez, e o director do hospital, Salvador Muñiz, o conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, visitou esta mañá o centro hospitalario. Alí anunciou a inminente reforma da área de endoscopias, unha actuación que ven de ser axudicada hai uns días, cun investimento de ao redor duns 200.000 euros. A idea é que a volta do verán poda empezarse esas obras unha vez confirmada toda a documentación e que antes de rematar o ano esta ampliación da zona de endoscopias xa completa. É un investimento de ao redor de 200.000 euros que vai a abarcar unha zona de 130 metros cuadrados e vai permitir, por unha banda, mellorar a calidade clínica dando máis amplitude á sala de endoscopias que hai ahora mesmo, tamén mellorar os circuitos, establecendo circuitos de sucio e de limpo para esta sala e tamén incorporar factores de humanización pois na área de recepción, na sala de espera, o despacho médico para dar información, toda unha mellora importante nesta zona que, como digo, son 200.000 euros de inversión. Aproveitou a visita para anunciar tamén a futura ampliación do hospital, o que permitirá un aumento do 40% das camas, que posibilitará tamén que se reduzan as derivacións de pacientes a Santiago. A actuación incluirá ademais a creación dunha nova unidade de hospitalización materno-infantil e outra para doentes atendidos polo Servizo de Medicina Interna, cunha área específica para cuidados paliativos. A realización dunha nova unidade destinada á hospitalización materno-infantil con 12 habitacións individuais e tamén unha unidade con 24 habitacións individuais, neste caso de propósito xeral, para fundamentalmente medicina interna e paliativos. Estas unidades, por suposto, irán cos correspondentes espacios de apoio, zonas de estar, almacéns, medicación, etc. Falamos, polo tanto, de aumentar un 40% as camas deste hospital, pasando das 81 actuales a 117. Isto vai permitir, sin dúbida, reducir as necesidades de derivación, en este caso, o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela. O proxecto está á espera do informe de viabilidade estrutural para proceder xa á súa licitación, un trámite que o conselleiro agarda sexa posible xa en outono, para que durante o ano 2022 poidan adxudicarse xa as obras.